O mal tempo está a pasar factura aos mercadillos municipais. En Boiro, algúns postos teñen dificultades para vender, aínda que algúns seguen resistindo independentemente da choiva. O mal tempo continúa marcando a actividade dos mercadillos municipais en Galicia. As condicións meteorolóxicas adversas están a dificultar as xornadas para moitos vendedores e vendedoras, que recoñecen que cada vez custa máis saír a vender nestas circunstancias. De feito, nalgúns días incluso se nota a ausencia de algúns postos, xa que hai quen decide non montar ante a previsión de choiva e vento. Temos menos afluencia de clientes, de xente, porque os usuarios do mercadillo hai moita xente maior. Entón, co mal tempo, pois non axuda nada. Está moi complicado. Hai, de feito, moitos compañeiros da roupa xa non poñen. A pesar diso, moitos profesionais seguen adiante coa súa actividade. Ao tratarse de traballadores autónomos, aseguran que non sempre poden permitirse faltar, mesmo cando o tempo non acompaña e as vendas se resisten. Hai que ir día a día, ter moita paciencia, luchar, non te vir abaixo, porque somos autónomos e non queda outra. Porén, non todos os postos se ven afectados do mesmo xeito. Algúns negocios, como da coñecida churrería Rafa, asegura manter a súa actividade con normalidade independentemente do tempo. A churrería sigue traballando e sigue funcionando ben, como sempre, o sea, cada día mellor. Afirman que a clientela responde ben e que incluso hai persoas que se achegan en coche expresamente para mercar churros. A pesar da chuvia, hai xente que cando está chovendo ven incluso no coche, deixan o coche aí a medio aparcar e veñen a buscar os churros, chova, vente, quente o sol. Chova ou vente, este posto de churros está sí ou sí. Sí. Incluso cando hubo este último temporal, que granizaba e todo, nós estamos aquí ao pé del cañón todo o día. Desta maneira, o mercadiño municipal segue adiante, adaptándose ás dificultades do tempo e demostrando a resistencia dun sector que continúa sendo parte esencial da vida cotiá.